Hola, bos días, son Yaiza e hoxe vouvos explicar como se fai unha máscara con tea. Para facer esta vamos a utilizar tela, tamén vamos a utilizar dous cachos de goma e fío para cosela. O primeiro que vamos a facer é medir a tea. As medidas teñen que ser 20 por 20 centímetros e despois vamos a recortala. A continuación facemos tres pregamentos. Este ten que quedar nuns 11 centímetros e ten que quedar con forma de retángulo. A continuación temos que coser polos laterais, deixando as puntas sen cosela. E xa para rematar, colleremos as gomas e coserémolas ás puntas, donde o cosemos antes. É así é como quedou a miña máscara. Antes de poñela hai que fervela en auga a uns 100 grados e acordarse que antes de volvela a usar hai que volvela a ferver. Para sacala temos que acordarnos de non tocar a parte dianteira, xa que ali é onde se almacenan os xérmenes. Senón que collémola polas gomiñas e sacámola, como estou facendo agora mesmo. E xa estaría, xa teríamos a nosa propia máscara para sair á calle.